son Alfonso Álvarez, teño 29 anos, levo 4 anos correndo en autocross na categoría de menos 1600. Empecé a correr porque había varios compañeros correndo e meterme o gusanillo este, e xa me gustaban os coches. Levo un Saso porque para min a carrocería é a que máis me gusta. A parte Saso ou 106, dame igual, sobre todo polas mecánicas e iso. Gusta máis o Saso porque ten máis hueco nos radiadores, é un poquinho máis largo e colle mellor os radiadores e iso. É a única diferencia, senón 106 Saso gustame máis ou menos o mismo. O que máis me gusta das carreiras, prácticamente todo, a emoción, a rivalidade. De carreiras para min é moi duro, posto que teño que levantarme ás 3 da mañán, estar todo o día ali e despois volver a traballar outra vez de noite. As salidas, moitos nervios, é o que me pasa. Despois unha vez que arrancamos sí que xa a cousa é máis relajada, pero... Pois a primeira curva está claro que é máis complicada, chegamos 16 coches á mesma curva e intentar apretar o máximo, pero sin pasarse, sin que haxe toques. A primeira curva é máis difícil. É complicado, pero bueno, é que cada un corre para si e intentamos ganar todos. Intentar que non haxe toques, ser o máis limpo posible e nada máis. É que gano mellor, claro. É Arteixo. É o trazado, a pista, o acondicionamento do circuito, todo. É peligroso en parte sí, pero xa se ve que golpes hainos, pero daños físicos hai moi poucos. Carcross penso que é algo máis peligroso que os coches. Parei máis que nada por motivos de tempo, por culpa do traballo, pero esperemos poder volver. Botei bastante de menos, corremos dúas carreiras, a resistencia de Arteixo ao Rallycross en Portugal, pero bueno, botese de menos o gallego. A última temporada tuvamos varios problemas no coche, pero bueno, conseguimos o subcampeonato. Bueno, podía ser mellor, pero bastante contentos. O ambiente máis ou menos como sempre. Pilotos, quizá o nivel baixou un pouco, pero sigue sendo máis forte Serrano, sin dúda, este ano. Alguna penso correla, todo vai estar difícil. O que fijo que vou correr é a resistencia e o rallycross en Portugal fijo. O coche casi listo. Montar motor e para salir. Más ou menos como a temporada que ganhei o campeonato. Uns árboles e uns pistóns e pouco máis. A parte de que fixamos unha carrocería nova e, bueno, intentaremos pelear. No, o coche leva exactamente igual co que levaba, pero ben montado, que estaba, o motor estaba desgastado, estaba, fixose todo de novo. Co mismo material, pero rectificouse o motor e tal, e fixose novo. Mesmo unha vez que gane o campeonato, pois intentar pelear outra vez, pero o nivel que vin o ano pasado vai estar difícil conseguilo. Os rivales máis fuertes, sin dúda, Gabriel Serrano e Lanchiñas, sin dúda, son os máis fuertes. Non sei se salirá Serrano ou Lanchiñas, pero eses van a estar arriba, Dani Castro, eses van a estar arriba fijo. Pois é unha cousa que xa pensei, correr máis de 1600, pero penso que se salgo este ano salirei na pequena outra vez.
un campeonato corriendo a tope, comprando ruedas, o sea, para ganar, yo pienso que sobre 15-20 mil euros. Bien. Pues el mejor momento está claro que fue cuando gané el campeonato. Ese fue el mejor momento sin duda ninguna. Ese más cuando gané mi primera carrera en Carballo, fueron los mejores momentos sin duda. Los peores, pues quizá el primer año pasé bastante mal cuando empezaba a correr, está claro que no era capaz de llevar el coche, ya empezaba a decir, guau, que me mandó meterme aquí, gastar pasta, tal, y al final, bueno, poquito a poco, pues fuimos estando, indo mejor y estando adelante. Antes de la primera victoria que tuve en Carballo, en la última curva con Lanchiñas casi tocándome atrás, presionando un montón, estuve a punto de volcar, no me faltó nada. Justo diante de meta, ya faltaban 20 metros para meta, estuve a punto de volcar.